A Xunta de Goberno da Deputación, na súa sesión ordinaria semanal, ven de mobilizar un total de 230.278 euros para colaborar con 46 agrupacións de voluntarios de Protección Civil da provincia e para a cooperación cos concellos e entidades. Polo que se refire ao concurso público para a concesión de subvencións ás agrupacións de voluntarios de Protección Civil de concellos de menos de 50.000 habitantes, mancomunidades ou agrupacións de concellos, o importe total das axudas é de case 70.000 euros, que se distribuirán entre 46 agrupacións. Outras entidades ás que se lles concederon achegas económicas na sesión desta mañá foron a Asociación Cultural Xan de Arzúa para a Festa do Boi, 12.000 euros, así como os Padres Mercedarios de Verín para realizar melloras na Igrexa da Merced da Vila do Támega, case 6.000 euros. No que respecta a concellos, concedéronse 142.000 euros que estarán destinados a melloras de infraestructuras municipais e de iluminación pública, así como arranxos de vías e para a reforma integral da fachada e illamentos en inmobles municipais. Por último, a Xunta de Goberno aprobou o documento estratéxico A 2030 da Deputación, que inclúe a diagnose da provincia analizando o territorio en profundidade e permitindo coñecer o seu estado en relación cos obxectivos de desenvolvemento sostible. Unha estrategia provincial de sostibilidade que sintetiza os retos aos que se lles debe facer fronte na provincia, cun plan específico para a integración destes conceptos na xestión provincial. Así, este plan de acción contempla unha batería de propostas a desenvolver a medio e longo prazo que marcan o camiño para chegar á Deputación aos obxectivos programáticos das Nacións Unidas e da Unión Europea.